A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto trae o rabo. Bailaches, Carolina, bailen, sí señor, dime con que bailaches. Hola, hola. Bailen. Perdón, vostede non é Martín? Sí. Precisa bailar? No, estuve escollendo. Ai, sí, como non. Falan de vostede esta semana. Vai sair esta noite na tele. No, hoxe non, o mércores que ven. O mércores que ven tamén. Ai, que maravilla, xa non hai que me saque da televisión. É que verá, a última vez que a vi, tiña vostede outro cor do pelo. Iba de modilla nun programa deses que compiten aos pobres, non sabe? Sí, xa non me lembraba, diso haberá polo menos 5 anos. Ai, sí, é que son unha fiel seguidora súa. Moitas grazas. E víase claramente que o pasaron moi ben. Estaba vostede no mesmo bando que Amadeo Rodríguez. Que home! Estaba de esos dous estupendos. Alérdome que votase tanto. Ves para falar, non podes falar, todo tes que contar, xa non podes falar, porque ves para falar. Boas noites, un mércores máis, en vez pa falar. A verdade é que pouca xente imagina o que hoxe vos escoitar da boca do propio protagonista. Non sei como lle vai sentar a miña nai a noticia cando se entere, que era unha fan total. Non, ainda non imos desvelar de quen se trata. Pois eu penso que é demasiado tarde, porque todas as señoras e señores deste país xa están revolucionados pensando que terá de secreto esta actriz a que os imos coñecer un pouquiño máis. Bueno, non diría un pouquiño, porque os detalles que temos esta noite son increíbles. Pero tenemos que esperar a pensar, pero despois pode sacar conclusión. Entendo que esteamos todos inquedos ante o que esta noite vai a pasar. Pero, Neme, estás moi calaviña. É que no momento en que fale xa non calo máis. Na finalí, ela veio a falar comigo. Estivemos falando durante horas, e fomos xuntos. Esa foi a primeira vez que vin a Martina. E como vos volvedes ver? Ese día intercambiamos os teléfonos e esa mesma noite ela chámame e dime que eu lle parezco fantástico e dis que si quero facer algo con ela. Facer algo con ela? Ui, facer algo. Perdoa, Maricruz, imos deixar que o convidado nos fale de toda a historia e logo a ver que tal de preguntas. É que muller está entrando nuns temas que... Imos deixar que siga contando. Boas noites, Martina. Esperamos que te sintas lo máis cómoda aquí, en vez de falar, para que nos contes de primeira mano a historia de amor con Luis Aras. A verdade é que eu non viña para falar diso. Como que non? Ves a falar aquí do que lle interesa a xente. Cando eu asinei o contrato para... Ahora mirades coa cousa de que non sabías que este rapaciño amigo teu iba a sair antes que a ti. Non, esa é a verdade. Escribir, e mirádeme, aquí estou, e así son. Eu son a verdadeira Martina. Ninguén pode negar o que son. Ninguén pode dicir o que non son. Ti non sabes quen son. Ti non sabes o que almorzo. Eu son Martina. Fun unha estrela, pero sigo sendo un artista.